Desde a CEGAM, estamos decididos a ser un apoio para os concellos, axuntándoos e abrindo vías de coñecemento en temas que necesitan un esforzo informativo ou un foro onde poder resolver as dúbidas que teñen. Así, entendo estas necesidades. Nestes últimos tempos temos organizado desde a Federación varias jornadas de forma propia ou en colaboración con outras entidades para axudar aos concellos a superar as problemáticas cos que se atopan dunha forma conxunta, rápida e así. Neste centro, e sabendo do moito traballo e escaso personal que hai na administración local, decantámonos por xornadas breves como a que hoxe traemos aquí, que non quitan demasiado tempo, pero por iso, por estas faltas de iniciativas interesantes, relatos de alto valor e propostas aproveitosas. O bo e breve, di o refrán que é dúas veces bo. En canto aos temas tratados nestas jornadas, están por un lado os temas de actualidade, como a Lei de Protección de Datos, a transparencia da Lei de Contratos do sector público, nos que os concellos atopan novos retos na xestión do día a día. Por outro lado, están os temas recorrentes como a xestión de residuos, xestión deportivo e urbanismo, que tamén necesitan un pulo para renovar ou mellorar a súa xestión polas novas tecnoloxías ou pola nova normativa vixente. E para os que consideramos de moita axuda tamén contar con foro no que poñer as novidades e preguntas e as dúbidas que poidamos ter. E en concreto, o tema de hoxe nos trae aquí é tamén unha cuestión que afecta e preocupa a moitos concellos galegos. Ademais, no caso particular de Galicia, un tema de elevada importancia, xa que aínda que a comunidade conta unha ampla rede de abastecemento de auga pública, na maior parte dos casos falamos de redes veciñais nas que os concellos non teñen competencias. Nas que os concellos non teñen competencias e todos sabemos que é un problema bastante grave. Pero aínda que o concello non ten competencias, é hora de exixir o pago dun canon aos veciños que empregan esta auga. Por todos é sabido que no momento en que as cousas se poñen feas, é dicir, cando algo se rompe, hai que arranxalo. E o concello é o primeiro lugar a onde acuden as veciñas e os veciños para pedir axuda económica e inclusive de exixir a posta inmediata dunhas instalacións para as que non se paga o canon e que non pertenecen á rede pública. Hai ademais outros problemas derivados da proliferación de redes veciñais privadas en Galicia, menos evidente en principio. Por exemplo, as de carácter social, como poden ser os problemas que xorden entre os vecinos, sobre todo no ámbito rural, por mor dos gastos de mantenimento das instalacións. Pero todos os que estamos aquí, seguro que é coñecido que en algún caso o pobo dos veciños pode chegar a enfrentalos por culpa da auga. Eu vou poñer un caso que creo que é moi coñecido de todos nós. Por exemplo, unha rede de auga veciñal, de abastecemento de auga, que non paga tributo ao concello. Os veciños, en principio, están contentos porque a diferencia entre os que pagan e os que non pagan, pero o problema xurde cando hai un problema e hai que arranxar esas traídas de auga. O día que chega o pobo a necesidade de crear unha infraestructura ou regadío e o concello non quixo aportar, non pode aportar recursos ou non quixo, e ademais non tiña por que facelo, xa que estamos a falar dunha infraestructura totalmente privada. E iso, en moitos casos, crea incluso problemas entre a veciñanza, enfrentamentos e cousas por ese estilo. Como imaginades, esta brevísima historia, para non alargarme moito, que vos conto, pois é hoxe en día o tema principal que ten dividido a un pobo no que os veciños se poden levar moi ben, pero que cando hai que facer unha reparación desas, pois hai alguén que di que non quere contribuir. Sin embargo, despois exixe
de Seixe, pois que non é que existe, sino que utiliza esa infraestructura. Por iso, desde a FEGAN, sabemos desta problemática que se vive no rural coa auga, e tivemos conhecimento de dúas iniciativas de xestión que estaban xa postas en marcha en Galicia, como son os concellos de Abegondo e Tomiño. E tomamos a decisión de poñernos en contacto con todos os concellos galegos para facelos conhecedores das mesmas. Neste caso, non para copiar o que eles fan, senón para poñer en riba da mesa iniciativas que xa están en marcha para coñecer como están a funcionar e buscar posibilidades para gestionar os novos territorios. E coñecer o traballo que xa está feito. Ao final, todos os municipios temos máis ou menos problemas e queremos, a través do coñecemento, axudarlos a superalos dunha forma conxunta. E, por último, xa para rematar, pola miña parte, quería recordarvos que desde hai apenas un mes temos lanzado unha nova vía de comunicación en redes sociais da FEGAN, como é a canle de YouTube da nosa federación, que sobre todo é pensada para compartir con vos material de utilidade. Neste momento xa está disponible no canle todo o material visual da xornada Forso da xestión de residuos orgánicos que levamos a cabo no pasado mes de maio. Estamos elaborando os vídeos da xornada de transparencia que tivo lugar a semana pasada e que estarán a vosa disposición en breve. Comunicámosvos tamén que os vídeos e os relatorios que hoxe escoitaredes aquí estarán tamén a vosa consulta colgados na canle de YouTube en canto a empresa encargada da grabación e edición os teña listos. Invitámonos a suscribirse á nosa canle e así estar informados de todas as novidades. Bueno, esperando que estas xornadas vos sean de proveito e poidamos sacar, digamos que a máxima información dos concellos que teñen dado unha solución a este tema, digo así vulgarmente, das traídas veciñais, pois, nada, darvos unha vez máis a benvida e xa coa mesma, pois, pasolle a palabra ao Andrés Ares, director xeral de Saúde Pública. Moitas gracias. Vicepresidente da FEGAN, director de Augas de Galicia, alcaldes, compañeiros, técnicos, señores e señoras. Quería agradecer, en primeiro lugar, a FEGAN por habernos invitado a esta prometedora jornada entre la que compartiremos todos nosotros nuestras experiencias y conocimientos sobre el tema que nos trae hoy aquí sobre los abastecimientos vecinales y sus propuestas de gestión. El abastecimiento del agua a la población en cantidad y calidad suficiente es de vital importancia para la salud pública, ya que la modificación de las características naturales puede contribuir en gran medida a la propagación de las enfermedades. Para garantizar un suministro constante de agua salubre y limpia, se precisa la intervención humana en cada una de las fases del sistema de abastecimiento, desde su captación hasta el grifo del consumidor. Desde la perspectiva de salud pública, las actividades de vigilancia de los sistemas de abastecimiento de agua para consumo humano son fundamentales para la prevención de enfermedades de origen ínfimo. Por tanto, es necesario establecer un sistema orientado a identificar y evaluar los factores de riesgo para la salud en el agua de consumo humano. Es una prioridad para esta Consejería el asegurar que el agua consumida por ciudadanos de Galicia se realice en condiciones higiénicas apropiadas. En la comunidad, donde alrededor del 85% de las unidades individuales de la población tiene menos de 100 habitantes y donde existen más de 600 redes de suministro de agua municipal, al menos declaradas, la vigilancia sanitaria tiene una especial dificultad. Esta particularidad hace que el trabajo en común en el ámbito local y autonómico, tanto sanitario como de los organismos de cuenca, deba de constituir el eje de todas las acciones en este campo. La Directiva 98/82/CE se transpone al ordenamiento jurídico de nuestro país a través del Real Decreto 140/2003 del 7 de febrero, por el que se establecen los criterios sanitarios de calidad de agua de consumo. Esta directiva recoge la necesidad de que cada Estado miembro establezca programas de control para comprobar si las aguas destinadas al consumo humano cumplen los requisitos de esta directiva.
de que los programas de control se adapten a las necesidades locales y, finalmente, de cumplir los requisitos mínimos de control establecidos en la citada directiva. Por su parte, el Real Decreto 140/2003 encomienda a los gestores, ya directamente en el ayuntamiento o bien al propio gestor, el autocontrol de la calidad de agua de abastecimiento y, por otra parte, atribuye a la autoridad sanitaria la responsabilidad del establecimiento de un programa de vigilancia. En la aplicación de este mandato normativo, la Dirección General de Salud Pública elaboró el programa de vigilancia sanitaria de agua de consumo público 2016-2020, que, con el objetivo general de disminuir el riesgo de morbilidad asociado al consumo del agua, tiene los siguientes objetivos específicos: conocer la calidad sanitaria del agua y las características de los abastecimientos con respecto a la normativa vigente, identificar los posibles riesgos asociados a la calidad del agua y a los abastecimientos con el fin de minimizarlos o eliminarlos, unificar los criterios de gestión de los riesgos identificados en relación con la calidad sanitaria del agua y de los abastecimientos, y finalmente continuar con la implantación y gestión de un sistema de información nacional de agua de consumo, el SINAC, en Galicia. Este programa es operativo para el periodo 2016-2020 y sirve de base para que los gestores elaboren o actualicen los protocolos de autocontrol y gestión del abastecimiento que establece el Real Decreto 140/2003, fundamentados en la evaluación de riesgos y siguiendo los modelos del análisis de peligros y puntos de control críticos. Como dato importante, hay que incidir en el aumento exponencial de los abastecimientos vecinales que están siendo sometidos a vigilancia sanitaria. El programa de vigilancia sanitaria de aguas de consumo incluye en su ámbito de actuación la incorporación en vigilancia de todos aquellos abastecimientos públicos o privados, siempre que la Consejería de Sanidad tenga constancia de su existencia, como podría ser a través de los informes sanitarios que solicita a Sanidad para la concesión de captaciones o proyectos de construcción. Inspección a establecimientos públicos en el marco de otros programas de vigilancia sanitario, como pueden ser hoteles, albergues, restaurantes, centros de tercera edad, colegios, que puedan estar conectados a traídas vecinales o que tengan su propio sistema de abastecimiento. Denuncias, también vertidos que afectan al sistema de abastecimiento privado y casos aislados por legionela. Asimismo, la participación de esta Consejería junto con el Ayuntamiento de Abegondo y de Aguas de Galicia en el proyecto Life Rural Supplies, que está llegando a su fin y que será objeto de una mesa redonda en la jornada de hoy, ha servido para ahondar en la realidad de la situación del abastecimiento rural en Galicia y poner encima de la mesa el debate de la gestión del agua en las comunidades dispersas. Se ha elaborado dentro del proyecto Life Plus una guía para la elaboración de un protocolo de control y de gestión para los pequeños abastecimientos, que se va a aplicar y explicar en esta jornada. Este documento servirá de herramienta de gestión a las comunidades de aguas en un abastecimiento autónomo. Por último, también es importante resaltar que la Consejería de Sanidad está desarrollando normativamente el Real Decreto el Real Decreto 140 a través de un decreto, con el objeto de mejorar el control de los abastecimientos de agua, tanto públicos como privados, e identificar todos los sistemas de abastecimiento de la comunidad autónoma de Galicia, con lo cual todos los concellos deberán de informar de la situación del abastecimiento de agua de consumo tanto público como privado. Se hará también un censo de los gestores que realizan el autocontrol de los abastecimientos. Sin más, y agradeciendo nuevamente la invitación a la FEGAM para podamos participar en esta jornada, os deseo una fructífera jornada en acuerdos, propuestas y soluciones. Gracias a todos. Bueno, pasamos entonces ahora a palabra a don Roberto Rodríguez, director de Aguas de Galicia, en representación da conselleira Beatriz Mato. Bo día. Gracias, Manuel Andrés. En primer lugar, dar las gracias a FEGAM por esta iniciativa
valentía e optimismo, porque unha sola jornada para os estudos aos tratamientos de piñais é un exercicio de optimismo por a necesidade que esta realidade canosa pois presenta. Para comprender a ordenación do territorio de Galicia necesario ter presentes os factores clave. O primeiro é a nosa configuración xeográfica, a nosa orografía abrupta e complexa que máis combina con outro factor, que é a abundancia de recursos hídricos na maior parte da nosa región. Probablemente na auga este a razón de ser esa característica de la construcción. Probablemente está unha explicación razonable. Proba desta dispersión que 6 de cada 10 núcleos de menos de 100 habitantes que existe en España están en Galicia. Por lo tanto, podes afirmar que a dotación dos servicios públicos de abastecimento é moito máis complexa na nosa comunidade do que en calquera outra parte do territorio estatal. A realidade é que, con frecuencia, as administracións competentes, as administracións local, principalmente na prestación destes servicios básicos, pois teñen moitas dificultades con frecuencia para chegar ese servizo ao 100% da población por razón desta circunstancia que tenemos disponibles. O problema é todavía máis acuciante naqueles concellos nos que a maior parte dos seus núcleos encontranse no medio rural. En estes escenarios onde a figura dos autoabastecementos non sexan traídas veciñais, mesmo tamén poucos particulares, é a única solución que ten permitido nas últimas décadas desenvolver a través da auga o seu proxecto de vida, totalmente persoal, pero non olvidemos tamén, desde o punto de vista económico, coa importancia que ten o sector primario en Galicia. Podería parecer que tratarse de infraestructuras privadas, como xa expuso o vicepresidente na súa intervención, encontrarse ao marxe das administracións. Isto debemos de ter moi claro que non é así. O certo é que as medidas veciñais teñen que estar rexedas por comunidades de usuarios que, por lei, son corporacións de dereito público adscritas, neste caso, ao organismo de vacía competente, de Xesa, pois Augas de Galicia, a Transatlántica, de Xesa, a Confederación do Miño-Sil, principalmente no ámbito xeográfico gandeiro, ou as outras dous organismos que tamén teñen competencia en Galicia, a Confederación Hidrográfica do Cantábrico ou a Confederación Hidrográfica do Duero. Por lo tanto, estas traídas contan cun amparo legal e cunha tutela pública cando se constituen de xeito adecuado. Esta tutela, en ningún caso, supón unha intrusión por parte da administración. Ao contrario, sí que é unha ferramenta que pode garantir os seus dereitos básicos como usuarios da auga que son. Da mesma forma ocurre cos pozos particulares. Deben ser registrados simplemente para contar coa protección legal suficiente que garanta o control en cantidade e calidade destas fontes de suministro. Non obstante, dito isto, hai un dato que é revelador. Na nosa demarcación, na que é competencia da comunidade autónoma, aqueles ríos que nacen e morren íntegramente en Galicia, a demarcación Galicia-Costa, apenas hai registrados 9.500 pozos particulares e apenas 1.300 comunidades de usuarios. Estes datos contrastan, por exemplo, coas 130.000 vivendas que se estima que se abastecen por medio de pozos particulares. Por lo tanto, digamos que son realidades que conviven, pero que todavía non se teñen conectado legalmente do xeito adecuado. Unha mínima parte daqueles pozos registrados e unha mínima parte daquelas comunidades usuarias constituídas legalmente respecto do que é a calidade que afecta a nosa comunidade. Por que é así? Probablemente pode ser por certa desconfiamento, por certa desconfianza ou por medo mesmo a posibles repercusións económicas se cree que pode conlevar esta actividade pública cando non é así. Os usuarios destes autoabastecementos corren moitos riscos, tanto sanitarios como públicos, ao permanecer ocultos ante as administracións e descoñecen, por outra banda, as vantaxes que esta legalización pode ter. Xornadas como a de hoxe son imprescindibles para transmitir a importancia de cumprir coa legislación en materia de augas e, sen dúbida, servirá tamén de guía para exportar os conhecimentos que aquí se poidan acadar as conclusións ás que se poidan chegar nas distintas iniciativas para dar a coñecer a continuación todas elas as persoas involucradas na xestión das comunidades usuarias, destas caídas. Se abordará tamén pois, a
experiencia no proxecto Rural Supplies, no que Augas de Galicia participou activamente junto con o Concello de Redondo e con a Consellería de Sanidade. A mí me gustaría destacar, respecto a este proxecto, con máis alá das conclusións que sobre a mellora na xestión dos abastecementos ou a importancia do apoio das administracións, que esta experiencia tamén supuso vernos reflectidos nunha realidade que va máis alá da realidade galega e da realidade tamén nacional do territorio estatal. Por qué? Porque realmente sí que estes problemas vimos que son problemas que existen na xestión dos outros abastecementos a nivel europeo. Moitas outras regións europeas que en principio aparentemente podría parecer que non temos ese paralelismo. Por tanto, debe servir tamén isto como semente dunha colaboración entre regións e a aprendizaxe mutuo, e sen dúbida esa será unha das claves do éxito de iniciativas como a que hoxe nos trae todos anos. Remato. Modernizar e compatibilizar o modelo de xestión dos servizos de abastecemento veciñal coas competencias e novas dotacións dos servizos públicos das zonas rurais é probablemente un dos maiores retos que temos por diante a curto prazo. Este debate hai que afrontalo pensando en que estes autoabastecementos teñen unha tremenda utilidade pública, porque achegan un servicio ali onde a día de hoxe as traídas públicas, as municipais, pois non poden chegar por as circunstancias que se han diferido por a miña intervención. Por tanto, hai que incidir na necesaria capacitación para mellorar os tratamentos dos aspectos básicos que garantan a calidade da auga ou a prevención de cara aos períodos de escasez. Vimos de atravesar unha importante seca, que ainda está no noso recordo, que debe perdurar, debemos de ter aprendido moito desa seca. Vai voltar, é dicir, Galicia vai a seguir a ser unha terra de auga, vamos a recibir un mesmo réxime de precipitacións, pero vamos a recibir de xeito distinto. Vai a chover o mismo, pero vai a fazer de xeito totalmente distinto e que ademais pode comprometer bastante por a nosa propia configuración. Vamos a ter espacios cada vez con maior frecuencia, períodos máis longos no que non vamos a recibir auga e outros no que a mesma auga que antes recibíamos ao longo do ano, agora vamos a recibir en períodos máis escasos do tempo. Por tanto, é importantísimo avanzar colaborando entre todos na mellor xestión deses recursos, polo cambio que se ponga a forma dos recursos. E, polo tanto, vista esta realidade, sí que hai que insistir en que as comunidades de usuarios estas traídas veciñais non se ser vistas como un anacronismo a eliminar todo o control, como unha oportunidade máis das administracións para colaborar entre estas traídas as administracións competentes no uso máis eficaz dos recursos. Por tanto, nada máis que concluir desexando que estas jornadas se sen proveito. O tema é realmente interesante, realmente importante, e que todas aquelas conclusións serán tamén de sempre. Eu aquí sí que me vou apartar do que dixo Manuel, porque penso que non hai nada malo en copiar aquilo que funciona, e, por lo tanto, se temos bons exemplos, e os temos tamén aquí, os concellos de Redondo, para hacer un tomiño de experiencias, das que todos os demais podemos sacar proveito, pois, a que hoxe en día hai seguramente algún militismo que vive de forma máis fina, copiar aquilo que está ben nunca vai pasar de moda. Moitas grazas e máis.